Despois botábase a aña, cavábase no cabeceiro e ao mellor un par delas iban así de cabo, iban sempre dando e ao que primeiro chegaba ao cabo mandáballe un ramo ao outro cabeceiro. Entón íbamos a por daquele ramo a tocalo o lojón e no outro cabeceiro plantábano o ramo e despois ali seguíamos a cantar e os do outro cabeceiro quen quería bailaba e pasábamoslo moi ben. Despois acababan as labradas, puñámonos xa nun camiño as de aquí coas de Mourilla ao desafío das cantigas, que botábamos daquelas que aparecían mellor no bolso. Como era iso? Desafiabades dunha aldea pa outra, dun lugar pa outro, Sí, dun barrio pa outro? ou no mesmo lugar, pero moitas veces coas de Mourilla ou coas de aquí. O desafío, moitas veces, estiás tantas da noite neses camiños cantando.